Escola de Familias é unha actividade que pone en marcha o Salón do Libro de Pontevedra e que implica a diferentes profesionais que, a través do noso traballo, mantemos un vínculo co mundo da cultura, especialmente coa literatura infantil e juvenil. Non podemos olvidar que os rapaces e as rapazas son o foco de atención do Salón do Libro. Ben, eu son Luz Gallego, normalmente coñécenme por Nenuca, de Librería Seijas de Pontevedra, especializada na literatura infantil. Gustaríame empezar con unha novela de Daniel Pennac, do seu libro Como unha novela. Dice así: el verbo leer non soporta el imperativo, a versión que comparte con otros verbos, amar, soñar. Claro que siempre se puede intentar. Adelante. Ámame, sueña, lee, pero lee de una vez. Te ordeno que leas. Sube a tu cuarto y lee. Resultado, ninguno. Se ha dormido sobre el libro. Os pais, as nais, os mestres, os libreiros, todos somos mediadores entre a Lix e os pequenos lectores. Librería Seijas leva case 39 anos dando de ler os cachorros, parafraseando a nosa querida María Victoria Moreno. Básicamente, a labor dun libreiro consiste en facer lectores, amantes dos libros, e non só vender libros. Despachar libros, simplemente, sería pan para hoxe e fame para mañán. Nunca nubidedes de consultar calquera cousa co voso libreiro. O teu libreiro sabe. Ante todo, gustaríame decirvos que declárome analóxica antes que digital. Gústame o meu traballo e móveme habitualmente nas distancias curtas, cara a cara. Polo tanto, este formato de charla virtual é unha experiencia nova para min e pídovos de antemán perdón polos erros que de seguro vou a cometer falando cara a este ordenador. De novo, o COVID-19 muda esas costumes tan nosas de saltarnos o guión establecido. A literatura infantil e juvenil, que da hora en diante chamaremos LIX para abreviar, cando podemos aproximarnos a ela? Eu creo que desde o nacemento non hai nada máis tranquilizador para un neno ou unha nena que a voz da nai e o seu contacto corporal. Desde o berce podemos cantarlle e contarlle para establecer unha canle de comunicación que non debería romperse nunca, dando así forma a unha tradición oral aceitada aos seus intereses. Desde unha nana, un rolo, un conto, calquera cousa vale para entablar esa canle de comunicación. Cada vez é máis complexo atopar fogares que teñan baixo o mesmo teito os avós convivindo cos nenos e as nenas. E eran eles os que aportaban un precioso tempo e unha chea de historias persoais e fantásticas que facían as delicias dos máis pequechos, transportándoos a outras épocas e a outras realidades. A tradición oral alimentará a imaginación dos nenos, facultade imprescindibles nas etapas posteriores da súa vida. Hoxe en día, o álbum ilustrado acapara boa parte da produción da Lix. Non en vano son nativos digitais, son fillos da imaxe e moi dependentes dela. Por outra banda está o uso das novas tecnoloxías. Ambas non deberían nunca anular a capacidade de imaginar tan propia da infancia. O xogo infantil, principal modo de aprender, precisa desa imaginación. Tonuccio resalta no seu último libro unha frase de Einstein que di: el juego es la forma más elevada de investigación. No día a día atoparemos momentos para chegarnos a unha lectura compartida, o que nos chamamos lectura a 4 ollos, mergullándonos nun libro. Quizáis a noitiña, xusto antes de dormir, sexa cando un libro nos prestará unha das mellores experiencias arredor da lectura, que consigue que nos esquezamos das peripecias e das tensións do día a día para levarnos cara a un soño tranquilo e reparador. É o que chamamos literatura para soñar. Por suposto, sen olvidar a total entrega por parte dun adulto hacia o neno e hacia o libro, sen telediarios polo medio. Os formatos da literatura infantil e juvenil, da LIX. Nos primeiros anos de vida, o ritmo de conquista por parte dos nenos é moi cambiante e progresivo. Tamén a LIX moda os seus formatos para aceitarse as inquedanzas do lector, a vez que vai mostrándolle un mundo novo. Todos teñen un denominador común neste primeiro ano: o tamaño e a resistencia dos materiais. Quizáis o primeiro libro é o libro de baño, plástico, con figuras de animais,
seguido de un libro de tela, blandiño, con sonidos, o libro de cartón duro, que mostra imaxes singulares, grandes, con total protagonismo por páxina. O libro de cartón tamén con sonidos, ou sin eles, con texturas. Arredor do ano e medio é curioso porque mudan os seus intereses cara a imaxe real, en lugar da fotografía ou do debuxo, cara a fotografía. Arredor dos 2 anos, o protagonista indiscutible é o libro formigueiro. O libro formigueiro é un libro de formato moi grande, con follas de cartón duro e con multitud de figuras moi pequerrechiñas, daí o nome de formigueiro. Ideal para ler no chan. Neles, grandes e pequenos poden perderse buscando personaxes en todas as páxinas. Se ademais comentamos o que nos mostra o álbum, os intereses dos nenos, iremos transmitindo un novo vocabulario e unhas primarias estruturas lingüísticas alleas ás experiencias cotiás dos nenos, que conformarán un acervo dunha linguaxe aínda por fluir. Eles son unos magníficos lectores de imaxe nese pequenos detalles que na maioría dos casos escápasenos os adultos. Onde colocar a Lix na casa? Hai unha frase que me encanta: dejad a los niños al alcance de los libros. É importante que a biblioteca infantil este ao alcance das súas mans, que podan ser autónomos na súa exploración cando eles o decidan ou precisen. Comprobaredes como moitas veces volverán a formatos de libros que xa creímos superados. Non é outra cousa que un pasiño atrás para afianzarse en posicións xa conquistadas nas que se sinten seguros e seguir así avanzando en prol de novas conquistas e niveis de desenrolo. Arredor dos 2 anos comenzaremos con pequenas historias que plasmen realidades cotiás para eles. Por exemplo, Non muerdas, Dudú. El libro de Jachupetes. Cada animal con su orinal. Y un rotundo no. Se recoñecen perfectamente. Hai tamén unha serie de libros que teñen un éxito moi especial. A que sabe a lúa, o Coelliño branco, Cocorico. Despois de moito analizar os libros, chegamos á conclusión, podemos estar errados, de que en todas eles hai un denominador común. O máis pequeno é o que consigue sempre superar os problemas plantexados na trama do libro. A medida que crecen os lectores, a narrativa vai mudando cara a un protagonismo de negro sobre blanco, o libro sen imaxes. Podemos partir dun libro en cartón duro, entre os 3 e os 4 anos, o álbum ilustrado por excelencia, en formato xa máis grande, con papel, con máis ou menos texto, cunha linguaxe máis complexa, e pouco a pouco van mudando hacia formatos máis pequeniños, con ilustración, porque a ilustración inunda hasta idades ben avanzadas, en formato cómic ou banda deseñada, e pouco a pouco vai gañando o negro sobre blanco e conformando as noveliñas. Por exemplo, a última de Rodari, que a pesar de ter algunhas ilustracións, lóxicamente o texto é o protagonista, o texto escrito, hasta que chegamos á adolescencia. Que é a Lix? En todas as súas variantes ofrécenos unha posibilidade máis de conexión co mundo infantil e juvenil a través dos seus textos, das súas imaxes, dos seus mensaxes, coa formación dos pequenos para abrir os ollos a un mundo que pouco a pouco da nosa man irán conquistando e comprendendo. Os nenos copian conductas dos que recoñecen como modelos, os pais, os irmáns maiores, os profesores. Moitas veces dícese que de pais que leen e falan de libros sairán fillos amantes dos libros, aínda que ás veces xurden excepcións que non fai máis que confirmar a regra.
Non esquezades nunca que cada neno é un mundo en sí mesmo. Eso sí, todos beben da súa experiencia familiar e no entorno máis cercano. Cando temos prendida a atención do neno sobre o libro, ábrese unha inmensa oferta de álbumes ilustrados para ler con eles, especialmente nos primeiros anos, pero tamén cando saiban ler pola súa conta. E de novo van conformando unha forma variante que medra con eles. Estou acordándome do libro Cama e Conto de Xerais, que reclama unha lectura por parte dos pais cando eles xa saben ler, pero que se sinten abandonados. Os xéneros literarios na LIX. Os xéneros literarios da LIX van en paralelos de adultos, es decir, existe poesía, existe teatro, existe prosa. Como no mundo dos adultos, o mundo da prosa está conformada polos libros de ficción e polos libros informativos. Sí que é verdade que as editoriais van engrosando a cantidade de títulos informativos, ás veces en detrimento dos de ficción, porque medra e moitísimo a demanda dos mesmos tanto por parte dos docentes como no ámbito familiar. Para atender a un tipo de lector que cada vez é máis reacio a coller un libro de ficción que implique comenzar a lectura pola primeira páxina e rematar pola última. O libro informativo ou de coñecemento, que chamamos nós, preséntase nun formato grande, profusamente ilustrado, con pequenos bocados de información, Inventario das flores, por exemplo. O protagonista fundamental é a imaxe e o texto en bocados pequenenos. Algúns, conforme vamos avanzando a idade, o texto vai aumentando, pero de todos xeitos estes libros pódese abrir por calquera páxina e podemos picotear na lectura, obviando as demais páxinas. Isto probablemente sexa unha consecuencia dun déficit de atención que está medrando moitísimo. Mirade, unha novidade, Plásticos Marítimos, unha especie invasora, é de orixe portuguesa, autora portuguesa, Ana Pego, incide na contaminación por plásticos. Defínese, haberá dous tipos de persoas que collen restos nas praias. Uns son os limpiadores e outros son os crebeiros. Ela defínese como crebeira, que recolle restos nas praias, pero a que máis investiga de onde veñen. E nos conta cosas curiosísimas. Parece ser que en xaneiro do 2017, por exemplo, nos mares do norte, encima de Dinamarca, no mar Báltico, nunha desas tempestades do mes de xaneiro, un navío dinamarqués que transportaba contenedores entre China e Alemania foi alcanzado por unha tempestade e perdeu 5 contenedores. Transportaba ovos Kinder. Todos estos ovos Kinder apareceron nas costas de Portugal meses despois. Cousas curiosísimas. Quero suliñar dentro dos libros informativos un apartado especial que son os libros que nos chamamos terapéuticos, que cunha apariencia de álbum convencional teñen unha intención moi específica, atender a situacións complexas e difíciles como poden ser os celos, a morte, a separación dos pais, o bullying. Conforman unha importante sección de libros útiles en determinadas situacións conflictivas para os lectores que vense reflectidos no libro e poden poñerlle nome e apelidos a aquilo que lles desacouga. En moitos casos son o primeiro paso para buscar a complicidade dun adulto que arrope o seu pesar. Pensade, por exemplo, na violencia de xénero, os abusos sexuais da infancia e mesmo problemas sociais, como dos emigrantes, por exemplo, ou dos migrantes. A vez que explican situacións específicas, aportan datos para entendelas e demostrarlle que non están sós, rompendo o illamento no que buscan refuxio cando se sinten víctimas ou culpables de algo que non acaban de entender. O máis suave destes libros pode ser De maior quiero ser feliz. É unha escolma de 6 relatos que falan sobre a linguaxe positiva,
quererse a un mesmo, a empatía, o agradecemento, a confianza en un mesmo, e sobre a xestión da frustración. Un libro moi interesante. Pero Irmáns nos fala dos celos, onde viven os monstros. O libro mítico de Maurice Sendak fálanos das rabietas, das incipientes rabietas. Oliver Button é unha nena, fálanos de unha transexualidade. Non é fácil pequeno esquío, é quizáis a mellor representación del duelo é a morte, o tema que trata. Unha longa viaxe é un algo que nos fala dos migrantes e nos mostra unha realidade moi cruda comparándola en páxinas alternas coa migración das aves cara ao sur. Monstro de ollos vermellos é os abusos sexuais na infancia. A historia dos bonobos con lentes é a igualdade de sexos e os dereitos os mesmos. A historia do toro Ferdinando é a paz, é sinónimo da paz. Sementamos igualdade, é un longuísimo, etc. Para rematar, quería facer dúas consideracións. Unha, como recoñecer un álbum ilustrado de calidade. O texto e a ilustración son dúas caras dunha mesma mensaxe. Na etapa prelectora, pero tamén despois, cada un aporta unha parte da información global. Os prelectores leen imaxes, os adultos leen o texto. Ambos non poden nin deben transmitir mensaxes contradictorios. A ilustración debería aportar unha información adicional a do texto. Buscar sempre álbumes que non forme parte do merchandising do outro produto. Os debuxos da televisión poden ter moi boa calidade, pero normalmente os libros derivados deses produtos audiovisuais non están á altura das expectativas xeradas por estes. Pensemos que, nestes casos, a inmensa maioría destes libros teñen de antemano captada a atención dos nenos, teñen o terreno abonado, por así decirlo, para o seu consumo. O gusto por a boa literatura tamén se educa. Hai que ser moi exixente na súa calidade. Queremos facer lectores ávidos de novas situacións, buscando editoriais que hoxe chamanse independentes. En demasiadas ocasións he escoitado unha frase: con tal de que lean o que sea. Non, eu non podo estar de acordo. A educación literaria e estética hai que creala e cuidala. Xa temos demasiadas princesas besando sapos que non fan outra cousa que transformalas en ras. O segundo punto é que non deixedes nunca de ler con eles. Non os abandonedes cando eles conquistan a lectura autónoma. Cando leades con eles a 4 ollos, ides sempre da man dos libros que estén un pouquiño por riba da súa idade e deixarlle para unha lectura en súa idade os libros axeitados á súa capacidade lectora e aos seus intereses. Estaredes así conformando unhas estructuras de vocabulario e sintácticas máis complexas das propias da súa idade. Ideales para un cerebro que non para de conformarse, de conquistar novas metas. Creo de verdade que eles os agradecerán e vos permitirá falar con eles de libros, de paisaxes lonxanos que teredes que ir buscar, de culturas diversas, de formas de vidas diferentes ás nosas, de personaxes famosos, en fin, de literatura. Quero poñervos, por exemplo, Oz, os xigantes de escarcha que nos levan a un mundo nórdico, os últimos xigantes que nos levan aos pés do Himalaya, unha raza de homes e mulleres de tamaño xigante e coa pel autotatuada, ou o mítico as viaxes de Gulliver. En fin, libros que conforman unha boa viaxe. Como reflexión final, quería facer un apartado que eu titulei Novas tecnoloxías versus lectura profunda. As novas tecnoloxías son unha maravillosa ferramenta, imprescindible nas nosas vidas, pero como toda ferramenta precisa ser usada con outros instrumentos e saber usala na medida e no momento idóneo. No que respecta ao tema da lectura que nos ocupa, a sobredosis de pantalla produce un efecto de sobreestimulación sobre os pequechos que merma a concentración e a capacidade de atención.
Xa son moitos os testimonios de docentes que suliñan esta opinión, además de profesionais de diferentes ámbitos. Imos ler, por exemplo, a revista CLIG dos meses de maio e xuño, e o número 295 da revista. Hai un artigo que se titula Leer por placer en la sociedad de la inmediatez. E di algo así como son muchos los adjetivos que se usan para definir la sociedad en la que vivimos, globalizada, tecnológica, de la información, del conocimiento. Nos interesa especialmente la sociedad de la inmediatez. Las nuevas tecnologías han contribuido a construir una sociedad que no parece dispuesta a esperar. Accedemos rápidamente a grandes cantidades de información a solo un clic de distancia. Nos enfadamos cuando una página web tarda más de 10 segundos en cargarse. Nicholas Carr, en el libro Superficiales, ¿qué está haciendo Internet con nuestra mente?, dice que Internet está moldeando nuestra forma de pensar. Si nuestra mente está perdiendo la capacidad de mantener la atención durante periodos prolongados y por consiguiente de leer y pensar profundamente, ¿cuál es el papel de la lectura de leer por placer en esta sociedad? La lectura por placer potencia la comprensión de uno mismo, la habilidad de entender tu propia identidad y la de los demás, en fin, la empatía. Asimismo, cabe destacar los beneficios sobre la imaginación, ya que los libros abren una puerta de entrada de exploración a diferentes mundos. También contribuye a la adquisición de un idioma, sea como primera o segunda lengua. Leer por placer parece tener una incidencia además positiva sobre el rendimiento académico de los estudiantes. Otra autora importante es Catherine de Cuyer, en el libro Educar sobre el asombro, en Plataforma Editorial. He cogido algunas frases de ella. Dice: a primera vista constatamos que el tiempo de concentración y de atención de nuestros hijos es cada vez menor. Si nos fijamos bien, constatamos que los pequeños tienen un sentido del asombro realmente admirable y sorprendente ante cosas pequeñas, que forman parte de lo cotidiano. Este sentido del asombro les lleva a descubrir el mundo. Es su estimulación natural temprana. El asombro es el deseo de conocimiento. ¿El aprendizaje se origina desde dentro o desde fuera? En la primera mitad del siglo XX, Montessori causó una revolución en el mundo pedagógico cuando habló de que la educación consistía en un desarrollo en el que el protagonista era único y exclusivamente el niño. Ahora sabemos que tenía razón, porque cuando Montessori proponía el juego libre, sabía perfectamente que permitía asegurar la adquisición del conocimiento, cosa que se dudó durante mucho tiempo. Hoy en día se recomienda evitar que los niños usen medios digitales como mínimo hasta los 2 años. Y advierten del peligro potencial de las pantallas sobre la salud y el desarrollo de los niños en edades tempranas. La sobreestimulación sustituye al motor del niño y anula su sentido del asombro. El niño se vuelve pasivo, pero no es una apatía, es una apatía inquieta. Educar en el asombro, en fin, consiste en respetar su libertad interior, contando con que el niño en el proceso educativo debe respetar sus ritmos, fomentar el silencio, el juego libre, respetar las etapas de la infancia, rodear al niño de belleza y no saturar sus sentidos. Uno de los ejemplos más prácticos que ha salido en multitud de medios de comunicación es el de Silicon Valley. Altos directivos de empresas tecnológicas multinacionales establecidas allí mandan a sus hijos a colegios de élite que hacen bandera de no utilizar la tecnología en sus aulas. El argumento: el ordenador impide el pensamiento crítico, deshumaniza el aprendizaje, la interacción humana y acorta el tiempo de atención en los adultos. No se trata de demonizar las nuevas tecnologías. Hemos de ser muy cautos con todo aquello que ahogue el asombro. Una actividad que se realiza desde el silencio exterior y hacia el silencio interior es la lectura. Como bien describe Nicholas Carr, el autor que hemos leído en la revista CLIG, en su libro ¿Está Google haciéndonos estúpidos? Lo que Internet está haciendo con nuestros cerebros. Antes de dejarse llevar por el picoteo activo del mundo virtual, nuestros hijos deben de consolidar sus hábitos de lectura.
Leer para tener interioridad, capacidad crítica, de reflexión, de contemplación, de asombro. Leer es el tren al que deben de subirse y no podemos admitir que lo pierdan porque pasa poco y los lleva muy lejos. Los ejemplos son múltiples. El arte de pensar para niños, de Carlos Ruiz, en la editorial Toro Mítico. Dice que es necesario educar en la creatividad, en el pensamiento crítico, potenciar el pensamiento divergente, para poder dar múltiples respuestas a un problema. Con el abuso de las pantallas, recalca, decae la imaginación, la curiosidad y el cuestionamiento, los tres pivotes responsables del progreso humano. Posibles culpables, señala dos. Un sistema educativo basado en la memorización y no en la investigación, cuando esta es una de las reclamaciones del mundo laboral actual, y la preponderancia de las pantallas. Su exceso, dice, está anestesiando al consumidor. Hay otro libro que me pareció muy curioso de la editorial Deusto, titulado Lector vuelve a casa, cómo afecta a nuestro cerebro la lectura en pantallas. La autora habla de lectura profunda versus ojear en pantallas para filtrar información. Dice, hay que cultivar lectores profundos y cerebros bialfabetizados. En los niños, leer en papel en los primeros años y al mismo tiempo que aprendan a programar aplicaciones, juegos. Cuando tienen 11 o 12 años y con mucho cuidado, subraya, debemos enseñarles las habilidades generadas en papel. Un gran reto, porque por ahora no hay literatura digital en profundidad. Por último, me gustaría que pudierais buscar en Google un anuncio que puso UNICEF España que se titula No seas una estrella, a propósito de las pantallas. Hay muchísimos libros más que os podría nombrar. Elogio de una educación lenta, de la editorial Graó. En fin, muchas gracias y buen viaje.